na túa branca area, na túa esmeraldina salva, onde ahora levemente bate miñas augas mansas. Chega hoxe o meu bater, engranado en sol e prata, anduriñas a danzar riba do mastro maior. Aquí lle a verde coral e un faro a cantar. Amalia, ven bailar o meu bater, que as miñas ansias te chaman, e clavar a lúa chea. O mastro que non se vaya, que alume o teu danzar de serea e de fada, do farol psicobata na túa cara branca, que proxecta as túas cosas nuas nas esbeltas velas largas. Bailar o meu bater, que as miñas ansias te chaman, e clavar a lúa chea. O mastro que non se vaya, que alume o teu danzar de serea e de fada, do farol psicobata na túa cara branca, que proxecta as túas cosas nuas nas esbeltas velas largas, que te quero ser roubar, meu amor, cara a miña illa amada. Cando me pediches, Curra, de poder ter este diálogo, esta entrevista, pois eu tiña unha especie de dilema, non? No sentido de, primeiro, unha responsabilidade, porque eu coñecete desde hai tempo, sei un pouquiño da túa trayectoria, e pareceme unha cousa tan simbólica ou importante que tiña o problema de e como sairá, e como non sairá, non? Pero ao mesmo tempo dixen, bueno, pois isto é unha especie como de oportunidade, non? De coller e dicir, vou saber máis do que xa sabía, a ver se o podemos transmitir a quen poida escoitar e a poder ver esta entrevista, e que nos sirva un pouquiño de, a min polo menos, de modelo, non? De modelo de persoa, de donde, dunha trayectoria, poder aproveitarme eu dela e poder aprender, non? Porque en realidade iso é a educación. Son moitas maneiras de aprender, moitas maneiras de perfeccionarse, de evolucionar, de facer unha persoa moito máis aló do estereotipo de educación formal, non? Entón, ao mesmo tempo que sinto esa lousa aí dicíndome a ver como sai, a ver como vai, sin embargo tamén me sinto así un pouquiño libre e casi a gusto de coller e dicir, vou aproveitar para enriquecerme, por dicirlo así. Bueno. E é por iso polo que aceptei e agora estamos así un pouquiño, non? Porque Curra ou Adela, todo o mundo te chama Curra, non? Sí, casi todo o mundo, sí. Pois,
Eu xa te coñezo desde hai bastantes anos, máis de 25, non tanto como 50 da SPG, Sí. e sei un pouquiño como apareciches na miña vida, digo, e como fomos traballando determinadas cousas xuntos, non? E despois, un pouquiño así, a certa distancia, vin como te movías, a cada onde camiñabas, que cousas facías, e aí é onde quero un pouquiño furgar, non? Por decirlo así. E furgar, ainda que sexa algo superficial, bueno, unha hora... Furgas. unha hora non é que dea para... Pero sí que para poder saber de ti, non? Claro, eu son do mundo da educación, e eu sei perfectamente que a educación é moito máis que estar sentados nunha mesa. E eu quero saber como aprendiches ti, como chegaches a facer determinadas cousas, que foi o que te empuxou, porque non creo que sexa xenético. Non, eu esas cousas non creo que sexa xenético. Efectivamente. Entón quero saber como fixeches o que fixeches e como continúas a facer, non? Porque unha das cousas que eu teño un pouquiño de respeto e do que tiña un pouquiño de medo, é chegar a unha determinada idade e que os meus fólogos, as miñas forzas se foran esvaecendo, que supoño que pasara, pero eu miro para ti e digo, non, se a curra non lle está pasando iso, a mí non me ten por que pasar, eu aspiro a parecerme a ti en moitas destas cousas das que oxala que saia aquí, non? Pero claro, sempre que falamos destes temas, sempre hai que empezar polo principio, e non me refiro ao Big Bang, nin a nada polo estilo, pero sí da túa infancia, non? E a túa infancia está en Lugo, está no centro de Lugo, dentro das murallas de Lugo. A mí gustaríame saber, un pouquiño tamén pensando, facendo un paralelismo meu particular que ti non comparto contigo, pero que eu sei que estou vivindo, é como te influiu vivir no centro de Lugo e vivir nunha casa como esta, no pleno centro, aquí na praza, ao lado da Praza Maior. Que viviches? Cando fuches consciente de que estabas vivindo, de que existías, por decirlo así? Home, eu nunca tive en conciencia de que había... Porque a muralla, na época en que eu era miudiña, pequena, estaba coberta de edificacións, estaba tapada polas edificacións, entón a muralla estaba un poquinho... Era críptica, era así como esta cidade. Esta cidade ten así o seu lado misterioso e non se mostra así claramente, non? E nese sentido a muralla, pois, acontecíalle iso, porque estaba toda edificada de pequenas casiñas. De feito, unha das miñas mellores amigas era o Bar Lugo e estaba construído pois sobre a muralla. E a adega do bar tiñan escavada na muralla. E de feito tamén na casa deles hasta un cuarto de baño tiñan escavado na muralla. O sea, que a muralla era así como unha cousa que estaba aí, que sabíamos que estaba, pero non como agora, porque agora vese moito, dá a súa constancia. E logo, Lugo un pouco máis era, porque nos, por exemplo, o Instituto Ollos Grandes, chama todo o mundo aquí femenino, aquelo eran campos, aquelo era non existía Ramón Ferreiro, era un carreiro. Eu ainda estrenei ese instituto. E despois de aí a pouco ainda lembro, bueno, así malamente, o cemiterio que estaba onde está hoxe o Gran Hotel, e ali chegábase por carreiros. Por tanto, Lugo era pouco máis, o que vemos así as murallas é pouco máis. Había vacas, había no centro, vamos, prácticamente, na zona habitada, había xente que tiña vacas, que tiña casas de labor, de labranza. Entón estaba era unha cidade que tiña unha simbiose moi potente co campo. Nos estábamos moito en contacto coa natureza, polo menos a miña sensación e a lembranza de cando eu era pequena era de que a natureza nos invadía. Tú fíxate que a praza esta da Soedade estaba de terra, hasta moi tarde. Eu acordo de terra sempre. Entón, realmente Lugo era unha cidade moi rural, e non tiñas esa sensación de división tan drástica entre cidade e aldea. Isto era, eu sempre dicía, unha aldea con rúas, pero pouco máis, era así, non? Ainda hoxe, quizás. Ainda hoxe, bueno, creceu moito, sí. E o colexio?
Claro, eu fui ao colexio Fingoi, desde os 4 hasta os 8 anos. Digo que era o paraíso para min, porque eu só recordo cousas bonitas dali, que o pasei moi ben, e que non quería perder ni un día de clase. Ali estaba de director don Ricardo Carballo Calero, que era un grandísimo pedagogo, porque el, bueno, é unha persoa que todo o que facía, o facía sempre con fundamento. E entón, se ele era un director dun colexo, entón el sabía pedagogía, estudiaba didáctica e pensaba todo moito, non se lanzaba. Entre el e Xosé Fernández, que era o inspirador, bueno, que era o dono do colexo, elaboraban os planos de estudio, e eran uns planos de estudio modernísimos, incluso para agora. Nos tiñamos unha horta, as maiores plantaban a horta, as pequenas axudábamos, sempre que se podía, as aulas dábanse fora, que Lugo daquela tiña moito peor clima que agora. E hasta incluso chegar ao río, que desde ali sabes que hai unha pendiente moi acusada, mas sí, chegábamos hasta o río, de paseo, sí. E é posible na época da dictadura que houbera unha educación especial? Ai, é unha cousa rarísima, sí, porque este é un exemplo único, porque era un colexio mixto, pero non mixto con nenas un lado, nenos outro, que é o que había nas escolas. Antes había escola de nenas, escola de nenos. Aquí non, aquí xa era mixto por definición. E entón, pois, a min contame esta anécdota, que non sei se é certa, e se non é certa, pois vale, ben. É que o Xosé, o Pepe Fernández, perdón, en este caso estamos falando de Antón de Marcos, cando montaron o colexio, que fixen un erro, o colexio era de Antón de Marcos, que era un dos irmãos. Entón, claro, non lle querían aprobar deso de que fose mixto. Entón, creo que foi a Madrid, ao ministro dixo que teño fillos e fillas, que fago? Entón, pois era un razonamento de peso, non? E foi así, en fin, eu de Fingoi aprendín moitísimo. Unha das cousas, tú que eres tamén profesor, as primeiras etapas do ensino son cruciais. E eu doume conta agora, con 70 e tantos anos, de como a min me condicionaron esas primeiros anos do ensino. Como me marcaron. Sí, concordo absolutamente. De todas formas, mira, esa primeira educación formal, por decirlo así, se non hai algo especial tamén no ámbito familiar, non se complementa, non axuda, non? Teu pai e túa mãe, bueno, a túa familia en xeral, como te axudaron? Como influíron en ti? De que maneira? Sí, bueno, moito. Casi todos os pais influían moito, non? Mas é que meu pai era un home realmente moi culto, era unha persona moi simpática, e gustaballe moito andar de troula, pero na profesión era moi serio. E era médico e era farmacéutico, as dúas cousas. E era moi culto. Eu digo moi culto, unha persona cultivaba ser culto, que é unha cousa importante. Miña mãe era mestra do grado profesional, ela sempre con moito orgullo decía: eu sou mestra da República. Entón, eso era unha cousa que para ela indicaba. As súas irmás estudaran na universidade, miña tía Maruxa era unha muller de esquerdas, claramente, a súa irmá máis bella. Entón, realmente o ambiente familiar favorecía, porque sempre tiñamos libros, porque antes de dormir, antes non había televisión, pois, que se facía despois de cear? Pois, normalmente, nas moitas casas xogaban a baralla, ou xogaban o parchís, que se xogaba moito daquela. E a nós tamén, aparte deso, líannos. Entón, nos lían a mellor, pois eso, e nos deixaban así no suspense, un capítulo para mañá continuará. Entón, esas cousas, pois tamén, sobre todo no verao máis que no inverno, líannos. Tamén, iso non é só na casa, no núcleo dos meus pais, meus tíos de Lugo tamén eran xente, non digo culta como se fose unha clase social culta, non, é que buscaban ser cultos. Querían ser cultos. Entón, nas casas tanto do meu pai como de meus tíos, ou tamén pola miña mãe, víanse libros. Na casa de Coruña do meu avó, dos meus avós, os libros ocupaban un lugar importante
da casa. E elas as tres irmás lían moito tamén. Entón, supoño que, oye, casi era de obrigación. Casi non ten mérito. Bueno. O que sí que eres bióloga, de onde saiu, como saiu esa preferencia ou esa, predisposición, se lle queres chamar, cara á natureza? Esa é unha cousa que me fai gracia que me preguntes, porque sempre me pasou iso. É dicir, para min, donde realmente eu estaba a gusto, era encima da erva. Gustábame moito. Ou, por exemplo, ir ao río lavar coas lavandeiras, andar a correr por ali. No que era Lugo, na cidade, tiña o parque, que era sempre, ainda sigue sendo delicioso, é un parque maravilloso. Mas había as costas que estaban bravas, non era como agora, que están domesticadas, daquela estaban bravas. E mira, unha cousa que lembro de eu cos meus primos, tirarnos a rolos polas costas do parque, e esa sensación de tocar a erva, non? Realmente, pois, en Fingoi se nos estimulaba moito iso. Xa me parece que teño falado desa anécdota para min, de don Ricardo, de estar en clase de francés e entrar el, porque el controlaba moito todo. Entrar el e dicir, como están estes nenos aquí encerrados se hai un día tan maravilloso? E a profesora dixolle, bueno, que esta é clase de francés. Como que francés? Pois nos vamos a aprender francés. Entón, el se puxo ao frente e nos iba dicindo as palabras en francés, la feuille, l'arbre. Bueno, el decía todo, non me acordo o que decía porque pasou tanto tempo, mas o que sí recordo é a ese señor, moi mandón, que era moi autoritario, pero a mí me caía moi ben, e dicindo as palabras en francés do que íbamos vendo. E a profe, pois, encantada tamén, porque a profe tamén foi seguindo. Entón, esa simbiose coa natureza, eu creo que sí que a teño, que a veces decíalle a miña mãe, oi, mamá, todo o mundo ten aldea, e nós non temos aldea. E as nenas da miña clase, claro, os luns, cheguei tarde porque non me chegou o coche a tempo, porque veño da miña aldea. E a min me parecía que viñan así como así dun mundo misterioso que para min non estaba a miña mão, que non me estaba vetado. E miña mãe decíame, bueno, muller, vamos pasar o verao asada, casi se pode considerar unha aldea. E dicía, non, eso non é bastante aldea, eu quero aldea. E bueno, pois eso sí, porque as nenas todas da miña clase, bueno, todas non, pero moitas, pois tiñan aldea e era unha cousa, son as festas da miña aldea, e aquilo a mí me parecía fabuloso. Sen embargo, non todos os mestres tiñan esta tendencia, por dicirlo así, non? Porque cando medraches aí cos 14, 15, 16 anos e xa aparecían determinados contidos, xa cambiou a cousa, ou non? Home, claro, que depois de Fingoi eu fun 2 anos a don Gregorio, e don Gregorio é un mestre maravilloso, maravilloso. A min enseñoume as circunferencias, ese libro é a cuadratura do círculo, porque el enseñaba as circunferencias, os triángulos, pintaba, que era unha maravilla que ben pintaba. Era un home que estaba represaliado. Manolo Rivas inspirouse nel para construir esa maravilla de conto que é A lingua das borboretas e esa película de Cuerda, que é unha maravilla, que sensibilidade ten. E ele, o sea, don Gregorio non morreu porque me deu clase a min, o sea, que non morreu daquela maneira tan triste. Mas sí que se inspirou nel e Fernando Fernán Gómez fai un papelón. Non é que se parecese don Gregorio a él, porque don Gregorio era un home corpulento, gordito, pero corpulento, grande. E era maravilloso. E entón el non nos decía ningunha cousa de ideas ni de nada, mas a maneira de enseñar que tiña, pois te levaba a aprender sin querer. Menos os verbos, eu non sabía nunca os verbos. Entón, cando me preguntaban os verbos en clase, preguntábamos verbos. Como eu nunca os sabía, apuntábamos mal. Entón, era a maneira que se enfadaba comigo. Sí, pero non todo foi diversión, porque houve aí tamén algunha cousa particular que... Sí, eu fui ao instituto, fui moi feliz no instituto, guardo as amizades do instituto, porque é a adolescencia, que é a etapa máis importante, bueno, todas as etapas son importantes, pero a adolescencia márcache moito.
E tiven unhos profesores moi bons, tanto de matemáticas, física e química Plata Astray, que era un privilexio telo de profesor, e de lingua e literatura a Luisa Grandío, que para min era tamén moi boa profesora, pero tiven unha profesora moi boa, que era Isaura Cepeda, que me deu clase de ciencias. Entón eu quería ser como Isaura. Entón aí xa pinchei, porque Isaura era guapísima, iba moi ben vestida, daba moi ben as aulas, era perfecta. E entón eu quería ser como Isaura, claro. E xa dixe, non, eu quero ser profesora de ciencias naturais, eso que quero ser. Despois, bueno, tú me estás preguntando que sí, claro, que había cousas. Eu era feliz ali, mas eu, por exemplo, coas mulleres de Falanxe non me levaba ben. A min era psicolóxicamente, me fastidiaba, eu a elas, non sei, procuraba, porque me gustaba moito a gimnasia, me encantaba facer gimnasia, mas elas andaban así a ver se me pillaban nalgo. Concretamente chegou unha muller así, que estaba resentida, unha muller antipática que se chama Nieves Modia, digo o nome, porque hai que ser mala profesora para facer o que fixo ela. Entón, pois, suspendíame, eu nunca suspendeume a política, e, bueno, pois, vou chapar todo o verao e tal, e cando chego en setembro me quería suspender tamén. Do Federico Bouza, que era, a pesar de ser falanxista, era unha gran persoa, dixo, non, que o fixo moi ben, o exame fixo moi ben, e eu o escoitei. Dixo, que se pensan estas fillas de rojos, que se van a ir de rositas? Eu escoitei, non? E iso a unha nena de 14 anos márcalle moito porque te sintes perseguida, sintes que non eres do grupo bon, eres do grupo malo, do grupo raro, que os nenos, os adolescentes non queren ser raros, queren ser como todos. Entón, iso a min sí que me fastidiou. E por iso, pois, marchei a Santiago a facer o preu, tuve que examinarme da reválida de sexto en Santiago, en setembro, porque ela non, por culpa dela, non podía facela. Entón, xa quedei, fixen ali o preuniversitario no Instituto Rosalía Castro, que non era, pa min, eu tiña moita morriña do meu instituto, das miñas amigas, e do divertido que era Lugo, porque Lugo era moi divertido. E entón, eso sí que me fastidiou bastante, pero ali deume clase xente tamén interesante, Fraguas, por exemplo, que era moi boiño, era un encanto de persoa, era moi bon. Bueno, tamén aproveitei, sí. Pero ali en Santiago as cousas cambiaron moito. Home, claro. Sempre Santiago, Santiago, para moitas cousas. Sí, E ali sí que empezaron a aparecer, non sei como dicilo, sí, cousas novos camiños, novas cousas. Porque eu, por exemplo, xa en preu, miña prima estaba estudando segundo da universidade, primeiro ou segundo, non me acordo, e eu estaba en preu. E entonces, pois, coñecín a uns rapaces que falaban en galego, e eu falei en galego con eles, e entón dixeron, pois tú falas en galego, pois entón tú tes que ser do Galo. E xa me apuntaron para o Galo. O sea, eu dixo, bueno, e a miña prima tamén. E miña prima Mari Carmen Ríos Panise, sí. Entón, as dúas xa fomos ali, fomos vocales do Galo, non sei, pois con 16 anos ou con 17. E xa, pois, sí que a min o galego sempre me preocupou a miña lingua, aínda intuitivamente, mas en Santiago, sí, xa tomei opción. Entón, por exemplo, pois había unha cosa que era a campaña do peso, que era para recaudar fondos para promover o teatro en galego. A cuestión era que o ano anterior se fixera un premio de teatro e non admitiran a concurso as que viñan escritas en galego. E só podían concursar as que viñan escritas en castellano. E entón, pois, eso era un motivo para o Galo, era unha asociación cultural galega, entón, pois, eso era o motivo para o Galo. Entón, o Galo instituíu un premio Castelao, de teatro galego. Entón, pois, para promocionalo, porque non había maneira, comprábamos uns petos de barro, non? Decíamos, campaña do peso, e entón preguntaban, que é iso?
pois é para promocionar o teatro galego, patachín, tal. Entón, desa maneira o promocionábamos, porque a xente senón non se enteraba que non o iba a sacar no periódico, porque non nos quería moito. Saiu, saiu na prensa, saiu o premio e todo. Entón, pois claro, que Santiago era outro mundo. Eu vou dicir unha cousa, cheguei a Santiago, xa me pasou iso de encontrar unhos rapaces, era porque había un carro con un cabalo e o cabalo desbocouse, o rapaz agarroume, entón eu faleille galego, el faloume a min, eu contestei, entón dixo, pois xa foi así unha cousa, un carro de cabalos, estamos falando, mira que épocas, polo Toural. Entón, ao lado había unha librería entre os dous soportales, a Rúa do Vilar ten soportais, e hai un sitio que está como oco, e se ve moi ben, era unha librería que se veía de todas partes, unha librería moi importante, que era libros da universidade, e eu, cando cheguei a Santiago, vin ali a foto de Castelao, grande, ocupando todo o escaparate da librería. E aquí, que vivíamos con moita represión, eu sabía de Castelao porque me contaban en casa, pero eu non lle decía a miñas amigas que eu sabía de Castelao e cousas desas, non lle decía, non contaba eso. E ver ali a Castelao, dixen, pois Santiago é outra cousa, xa é outra cousa. Está claro que unha vez que che van pasando cousas que vas vivindo, parece ser como se intuitivamente se sentira a necesidade de entrar en algún tipo de asociación, algún tipo de entidade para continuar, non? Eu non sei se ti consideras que o profesorado, hoxe en día, para exercer ben o seu traballo, a súa profesión, se deberá de estar funcionando dentro de algún tipo de entidade ou de asociación. Eu son partidaria totalmente. Eu estive sempre nun sindicato, por exemplo, a SEPEGA, que é a Asociación Sociopedagóxica Galega, pois xa foi, bueno, xa foi moito máis tarde, non? Eu digo de estudante vivín o abril do 69, porque en Francia foi en maio, pero nós empezamos antes. Nós fomos máis. Empezamos antes coa Revolución. Sí, claro, pero a ver, o que eu recordo é que os rapaces eran como máis botados para diante, cando pensaban unha cousa, iban, e eu, ou igual había outras mulleres tamén decididas, pero eu sempre pensaba así, pero quedaba así un poquinho para atrás, non? Decir, como que non sabes se serás capaz de explicarlle a xente o que estás pensando, porque iso é eu igual meto a pata, igual digo cousas que se van rir de min, non? Entón, nese sentido, Santiago era un lugar, e además foi maravilloso desde o ano 68, foi unha cousa increíble. Mas sempre foi, a mí Santiago sempre me gustou moito. E o que dices, que me perdín, o que dis de estar nunha organización, eu penso que é fundamental, porque eso é a maneira de estar de que a sociedade poda mudar e poda incorporar cousas modernas, poda criticar as cousas que non están ben. Claro, hai os partidos políticos, daquela eso non podía ser, mas é importantísimo, e o sindicato era prohibido. Evidentemente, desde o teu punto de vista, desde a ecoloxía e o medio ambiente, cando decides ou cando participas na creación de Adega, unha das cousas que trata de facer hoxe en día, no ano 2025, é precisamente estudar a realidade dende os colexios, utilizando a ciencia e facer que os pequenos e as pequenas saian a realidade e participen dela. Tanto na búsqueda de problemas como na búsqueda de solucións, ou simplemente para estudar e saber como é, non? Saír da aula. Sí. E, sin embargo, iso que estás contando ti, xa desde a túa formación foi casi unha constante. E a min chama a atención que sexa nunha época da que estamos falando dos anos 60 xa indo de camiño para os 70, dentro da dictadura, por moi suave, por moito que se suavizara, e sin embargo, claro, xa, pero é que... A min partiron as fibras da perna, o sea, a min deram un golpe que me partira, sí, o músculo, sí, que costoulle moito traballo regenerar, porque daban, E deches acabado biolóxicas?
E 5 anos, non? 6. 5, sí, sí, o que pasa é que como eu fixen tamén 2 anos de 2 cursos de farmacia e todo eso, pois, depois, bueno, me quedan un par de asignaturas para acabar farmacia, non acabei. A ti dirixíante para outro lado, Ai, sí. pero ti xa ibas aprendendo o suficiente para coller e dicir, non, Sí, aquí... querían que fixese farmacia. Non, miña mãe quería que fixese farmacia. Meu pai non, meu pai decía, cada un ten que estudar o que quere, e depois non teñen porque os pais foron pais e os fillos teñen que ser fillos. E non me impoñía nada, pero miña mãe mandábache moito, Nos anos 70, o sea, nos 70 casas. Que Casei no ano 70, iso ten sí. que ser un cambio, bueno, unha nova vida, por dicirlo así. Das Sí. distintas vidas que temos todos, ese foi unha nova vida. Contanos algo dese momento. Bueno, pois mira, é que... Porque despois vouche preguntar polos fillos. E ese vai ser outro cambio. Claro. Entón, Sí, home, é que no contexto doxe, eso de casarse aos 20 anos, parece unha cousa, non así. Mas ali, miñas primas xa se iban casando tamén. Por exemplo, pois a Lili Araceli estaba estudando e estaba casada e tiña fillos mentre estudaba. Entón, e outras coñecidas. Entón, tampouco non era unha cousa tan rara, non? Entón, pois, bueno, como o meu noivo, que era daquela, Xosé Luis Fontenla, pois acabar a carreira xa había moito tempo, xa tiña seu despacho posto en Pontevedra, xa... Ao final dices, joi, que se non é un lío para Lugo, para Santiago, Pontevedra, vamos a organizar isto, non? E, pois foi así, un pouco, bueno, tamén un pouco podía ter esperado máis. e fostevos para Pontevedra porque ali traballaba el, claro. Claro, si xa nin se discutiu eso, pero claro, a mí eu tiña así tamén, podía quedar na universidade, porque a min gustábame moito a miña carreira, biolóxicas me gustaba, entón tanto con a xenética que me fascinou con Emilio Valadé, me gustaba moito a fisioloxía vegetal, me gustaba todo, da miña carreira todo, menos chapar de memoria, que había veces cousas que había que chapar moito. Mas era interesante. E entón a min igual hubiérame gustado quedar en Santiago na universidade, mas, bueno, tomei esa decisión. E, bueno, eu, por exemplo, agora vexo, e sería partidaria, de que as persoas cando acaban a carreira que pasen un ano ou dous no estranxeiro, noutro país, que non se queden, teñen que voltar, que para iso se gastou os cartos neles e na formación deles. Eso non, a mí non me gusta que se queden fora. Mas que vexan as cousas desde outra perspectiva. E entón, iso quizá eu boto de menos. Que, bueno, eu iba a Francia prácticamente todos os veraos, a casa dun intercambio que facíamos. Ela viña, a miña amiga Añés, viña aquí a miña casa e eu iba a Francia a pasar ali un mes. Nestes primeiros anos dos 70, ti empezas, xa no 75 aproximadamente, empezas a abrirte aínda máis, por decirlo así, e participas da formación da SPA. É dicir, dá a sensación como se tiveras a necesidade de todo o que estabas ou aprendiche xa, ver cales eran as circunstancias e dicir, isto hai que cambiar cousas, hai que andar e isto hai que facelo... De outra maneira, sí, señor. Dunha maneira compartida con outra xente. E aí aparece a SPA, e aí aparece a Adega, por exemplo. Sí, primeiro foi a Adega, non? Primeiro foi a Adega, que a mí, eu digo moitas veces, eu creo que a Adega, a Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza, é unha das cousas máis importantes que lle pasou a este país. Do ponto de vista do asociacionismo e do ponto de vista da capacidade de mudar a realidade, de mudar as cousas. A Adega ten moita capacidade de mudar as cousas, aínda sin ser un partido político, porque realmente a función dos partidos políticos é esa, non é? Mas sí que a ten. E a SPG tamén, o que me dá pena é que esmoreceu un pouquiño, non? O sea, nós pensábamos que aquelo, que, bueno, que íbamos cambiar o ensino totalmente, porque, oi, pasaban moitísimos mestres e mestras por ali polas xornadas do ensino. Eu lembrome un ano, fixémolas en Pontevedra, as xornadas do ensino, en Santiago, en Coruña, no Castro, con Díaz Pardo, sempre apoiando.
en Vigo, en Ourense sobre todo en Ourense, porque nacen de Ourense as SPG. E nos parecía que, claro, tantos ensinantes pasando por ali, pues, psicomotricidade, non sei, que darlle importancia ao exercicio físico, era a retomar toda a modernidade que tratara de implantar a República, era retomar todo aquilo, non? 30 e tantas aulas chegábamos a mover ao mesmo tempo. O sea, que éramos moitos tamén traballando. Viña xente, viñan pedagogos de Chile, de Francia, de Cataluña, de moitos sitios a dar, bueno, leccións magistrais, e logo nos aquí sempre tiñamos, porque Galicia sempre tivo, a pesar de Franco, a pesar da Igrexa, a pesar desa dereitona así machacona, en Galiza sempre hubo unha minoría culta moi trascendente, moi importante. E eu cito a Díaz Pardo, cito a Carballo Calero, cito bueno, ahora pois non me salen moitos máis, pero bueno, e mulleres como Antía Cal, había mulleres tamén dando frente, non? E iso é importante, que en Galicia a veces pensamos que aquí tuvemos figuras importantísimas. Apareceron tamén a túa filla e os teus dous fillos. Sí. Iso é o máis importante da vida. Que supuxo? Iso é o máis importante. É o sentido da trascendencia, non? Porque, bueno, home, podes ter un fillo, que eso é natural, é bioloxía, non? Mas outra cousa é que ser consciente do que tes entre as maus, non? A mí pareceume sempre interesantísimo ver como crecen os nenos, ver como cambian e logo a personalidade dentro da... Eu tiven 3, pero cada un é diferente, a súa personalidade, como buscan seu sitio, a súa maneira, non? No mundo, na familia, na casa e no mundo, e van buscando o seu sitio, o seu lugar. Sí, foi divertido. A min o dos nenos me pareceu sempre unha cousa moi divertida, moi interesante. Nesa manía túa de ir abrazando todo tipo de movimentos, xa non só o cultural, o educativo, o ecolóxico, o medioambiental, mesmo o pacifismo, e aparece o feminismo. Sí, home, eso sempre está. É que, claro, tú nada que penses, dis, pero bueno, o sea, eu, cando estou en Santiago coas miñas amigas, coas miñas compañeiras, eu vivía nun piso con estas colegas que éramos amiguísimas e nos levábamos moi ben. Resulta que aquí as tarefas da intendencia repartímolas entre todas. É simplemente porque me caso. Agora resulta que todo o peso da intendencia dunha familia cae sobre min. E por qué? Iso é unha cousa que non ten sentido. E digo, bueno, a educación, o estar cos nenos, o ir buscalos ao colexio, sacalos de paseo, todo iso, o que é a crianza dos pícaros, aquí logo decimos así, os pícaros. Eso, porque ten que caer a muller, ten que caer os dous, que para iso son os dous que os fixeron, non? Eso xa por aí, xa me rebotaba eu. E logo, cando me enterei, que eu me enterei, non sabía, que para abrir unha conta corrente tiña que aceptala o meu marido, tiña que darme o permiso ao meu marido. Digo, pero como? Eu estudiei, eu preparei as oposicións, eu aproveinas, eu traballo, e o que me pagan por traballar ten que dicir un señor que nin estudiou eso, nin aprobou as oposicións, nin traballou, ten que vir dicir se abro ou non abro unha conta, ou se uso ou non uso un diñeiro. Pero de que vai isto? Isto non pode ser. Entón, ese tipo de cousas, tamén, xa comentei antes, sempre houve mulleres máis frontais e con máis valor, e iso. Eu non, eu era máis ben tímida. Tiña cousas para decir, pero revolvíame por dentro, pero non me atrevía tanto. Sin embargo, pois agora é moi natural que as rapazas, os rapaces falan todos o mesmo. Ora, por exemplo, estiven facendo unha cousa para a Dega e o voluntariado que se presenta para rexenerar os terrenos queimados, hai 2 homes e 20 mulleres que se presentan.
Entón, quere dicir que a muller vai conquistando as esferas. E a min o que me gustaría decir, pero alto, claro e así, que con Franco, quen máis padeceu foron as mulleres. O maior enemigo das mulleres foi Franco e a Igrexa Católica, e que non se ofenda a ninguén, mas é así, porque eles controlan todo, queren controlar hasta a cama, nos confesionarios, e as mulleres tiñanas ben controladas, pretendían. Entón, a xente, cando igual a mellor ten algún soño de remorso do pasado, que non o teña, e se é muller menos. Porque con Franco nin había divorcio. Non podías sair ao estranxeiro se non te autorizaba teu home. Ti imagínate de que vai iso. Iso non pode ser. Entón, eu, por exemplo, en Pontevedra, as mariscadoras que traballaban, e traballaban moito, o sea, que o que eles gañaban vendendo a ameixa, o berberecho, todo iso, teóricamente, o seu marido podía controlar. Pero de que vai? Iso non pode ser. Entón, eu sempre fun, en ese sentido, sempre unha vez lle dixen, a min hai dúas cousas que me motivan, o feminismo e o ecoloxismo. De aí así moito tempo. E logo a miña profesión, porque gustaba moito de ser profesora, a mí me gustaba ser profesora. Sen embargo, pasa que é un enrollo... Con todo isto que estabas vivindo e con todo isto que estabas aprendendo, ti empezaches a ter, ou tiñas continuamente, a necesidade de escribir, non? E todos os artigos que escribías en distintos medios de comunicación, en revistas, todo por onde andiveches, mesmo na Enciga, non? Da Asociación de Ensinantes. Pero chegou un momento onde foches máis aló, por decirlo así, non? A parte diso, tiñes a necesidade de entrar dentro da literatura. Iso foi xa a partir do 2000 aproximadamente. Que pasou? Que houbo aí para que che formiguease esa necesidade ou esa ansia? Claro, eu creo que é unha cousa que nos pasa, bueno, hai xente máis decidida e menos tímida e vai pa diante, pero a maior parte da xente ten moitísimas capacidades que non é capaz de sacalas fora. É dicir, estés aquí, pero sacalas fora. É como, serei capaz, non serei capaz. Esa como, eu a veces o vexo como unha cancela, non? Así, está a cancela, non está totalmente fechada, se lle empurras un poquinho abre, pero tela aí, está aí. E a primeira cousa que escribín, que eu lembre, foi nas xornadas do ensino do ano 78, que foi en Maceda, que nos sacaron dali a punta de pistola, e ali foi onde eu presentei como eu vía como se tiña que ensinar as ciencias naturais. E foi a primeira vez que eu, así, fixen unha cousa pública de expresar o meu pensamento. Mas despois, claro, se creou a Nosa Terra, o primeiro periódico semanario en galego, e, bueno, eu andaba polo medio. Entón dixenlle ao director, era Margarita Ledo, a primeira directora foi Margarita Ledo, pero non me acordei, eu creo que foi Xacón Pucheiro, que dixen, eu quería escribir aí do orixe da vida, que me interesa moito e tal, tú crees que... Sí, entón, a primeira cousa que eu escribín así un artigo, como así era, sobre as arelas de inmortalidade no ser humano, se chamaba. E despois... Pura poesía. Sí, pura poesía. Porque eu fixen a tese na orixe da vida, con un profesor de Portugal. Mas sempre me preocupou esa historia. E despois tamén tiña unha amiga que era americana, que era máis desenvolta, porque nós estábamos un poquinho atontadas aquí en Galicia. En Galicia non tanto, en España. Pois propuxémoslle, esta miña amiga americana, e máis eu propuxémoslle a Nosa Terra que nos deixara ter unha sección de cociña, e esa sección chamábase Maruxa Carmela. E ali, pois, bueno, eso. Entón, é dicir que eu algo escribín. Depois, fixen libros de texto, xunto coa miña amiga Celsa Sánchez, para os 4 cursos da EXB, mas tamén para os profesores. Había o libro do profesor. Bueno, eso sería cousas que eu fun escribindo. Tamén escribín, pois, teño algúns artigos sobre o padre Sarmiento, porque é unha persoa que a mí me chamaba moito a atención.
Mas eso non podemos dicir que sexa no mundo da creatividade, porque é máis ben do meu traballo. Entón, pois eso da creatividade era como algo que para mí non iba, que eso eran outras persoas que estaban así como tocadas, non? Así de... como que esa cancela que estaba sen abrir, non? E, pois non sei como foi cando empezamos con Nunca Máis, e íbamos limpar as praias, e aí hubo moitas emocións, hubo un movimento así de sentimentos moi fortes, e declarouse a guerra do Irak tamén. Entón a min parecíame tan increíble que non podía ser, e afectoume, e fixen unha poesía sobre a guerra do Irak, non sobre o de Nunca Máis, sino da guerra do Irak. E un colega do instituto, que daquelas dirixía a revista Xistral de poesía de Lugo, mirouna, porque a coloquei no tabuleiro de anuncios dos estudantes, así no corredor. E mirouna, leune e dixo, por que non me faz unhas poesías para Xistral? E foi aí. Entón, ese primeiro libro que publicou o Díaz Pardo era unha persoa moi boa, foi unha xoia ter Galicia, termos unha persoa como ela. Díxome que sí, que me publicaba o libro, chamase Vento de Amor ao Mar, e ten unha parte de sentimentos, ten unha parte de reivindicación así moi dura, e ten unha parte de Irak e outra parte de amor ao mar. Ese foi o primeiro que fixen. Mas despois dixen, esta canceliña que está aberta non vamos deixar pechar. Entón escribín, como a min o que me preocupaba era o tema da muller, escribín o segundo que se chama Xanela Aberta, e así, abre a xanela María, deixa entrar a luz do día, de luz da noite. Entón, como animando a afirmarte como persoa, non? Como ser humano. E despois, pois xa viñeron, tiña así contos de mulleres na cabeza, veu aquel ano que era o Ano Internacional das Florestas, e entón ese entronque entre bióloga, ecoloxista e escrever, saiu o de Madeira de Muller, que ten uns dibuixos preciosos de Celsa. Eu creo que entre as dúas, eso, non? Depois, os contos da muller d'auga, a miña mãe era nadadora, era como un peixe, miña mãe era como un peixe. Entón, fixemos de Muller d'Auga, que era dedicado ás mulleres que cruzan o mar dunha maneira ou doutra. E logo, pois, a mí dicía, eu teño que asumir o reto dunha novela, dun romance, porque iso é palabras maiores, non? E fixen As mulleres da Casa da Bouza, que é a historia dunhas guerrilleiras galegas, sempre se denosta decir Galicia, foi vencida. Non, Galicia, as primeiras guerrillas antifranquistas se montaron en Galiza, e mulleres participando nas guerrillas, pois en Galiza. Entón, pois, eu, basándome naquela historia daquelas mulleres, pois fixen un romance deso, non? En fin, así, pois, outras cousas que me foron motivando. Escribir para pequenos, para a infancia tamén, sí, incluso musicados. Sí, están musicados, sí, porque lle fixen o primeiro foi para Martiño, meu primeiro netiño, esa emoción tan grande do primeiro neto, e además é un neno tan rico, tan lindo, e a nena tamén, e despois entón, fixemos para Martiño, para Chloe, para Aldán, e para a netiña de Celsa, Carmen e os caracois mariños, non? E todas van con música, e todas, porque o músico, o meu consogro é un gran músico, Xaquín Facal, e entón, pois, el dice que a poesía que lee, a miña poesía, que lle ten música dentro, que entón, el único que fai é sacar a música que ten a poesía, non? Entón, pois, sí que... E para min, que esa canceliña da creatividade que este aberta é importantísimo, porque eu noto que eu desabafo moito cando escrevo. Pois agora está pendente un libro de poesía erótica, e fixen ese de poesía ecolóxica, e o problema da trata de brancas en Lugo, aquel caso tan tremendo, tan horrible, do caso Carioca.
E despois, claro, como sempre, a ecoloxía. O libriño de gotas, que ese levou o premio de teatro infantil de Galicia, é o ciclo da auga na natureza, mas tamén leva a súa música, por Xaquín Facal, e ese está en portugués e en castellano. Porque a lingua ocupou todo, absolutamente todo. Non concebías que non fora en galego, non? Pero o teu galego na escrita e tamén na oral é un galego, como lle podemos chamar? Reintegracionista. Porque intenta reintegrarse ao espacio que lle é propio. Como decía Carballo Calero, o galego ou é galego-español ou é galego-portugués. Ou, bueno, o galego é galego, e se é galego-galego, pois, donde naceu, como naceu e como se escribía. Bueno, pois temos todas as cantigas medievais aí escritas con xe, con xota, con NH, LH. Entón, dices, son formas que son moi diferentes das castellanas. Quen nos está a nos oprimindo? O castellano. Entón, de quen nos temos que diferenciar? Do castellano. Porque se nos mimetizamos con o castellano, acabamos disolvéndonos nel. E se ademais temos razón, porque xa tiñamos escrito no século XI, XII, o primeiro trovador que se documenta é Martiño de Praducelo, que é dali de Samos. O documenta Xulio Pardo. Entón, xa no século, el dice que entre o 9 e o 11, que non sabe moi ben, pero é o primeiro. Entón, nós aquí tiñamos unha cultura que é unha cultura ancestral, unha cultura enorme, riquísima, variada e cultural. Trovadores hainos por toda Galicia, desde o Eo aste Coimbra. Rodríguez Lapa, que é o gran lingüista portugués, el sempre decía usque o mondego, hasta o mondego, Galicia hasta o mondego. Tamén decía que para el a máxima orgullo era que lle recoñecesen ser da xeración nós, como Castelao, como Otero Pedrallo, como Risco, como a xeración nós, maravillosa, non, que hubo en Galicia. Entón, a min, sin ser lingüista, pareceme o lóxico. Eu teño un tío avó, bueno, que morreu, claro, tío avó, o tío do meu pai, que foi fundador da Nosa Terra, que foi fundador das Irmandades da Fala, e que participou na homenaxe a Castelao en Lugo e na declaración de Galicia como nación tamén, na gran... Entón, ese que é o Salvador Mosteiro, ese era lusista. Non é que eu supe no despois, pero digo, bueno, eso debe ir no sangue. Así que tampouco non me gusta criticar ou menospreciar aos que fan de outra maneira, porque é importantísimo, Galiza está moi atacada e é moi vulnerable, bueno, eu creo que non é tan vulnerable, dixen vulnerable, pero está moi atacada, pero entón necesita de todos nós para defendela. Así é que, se uns ven que a maneira de defendela é poñendo con xis e usando o ñ, que para min é unha letra castellana, bueno, pero se a defenden, non? Pois non vamos a reñir uns cos outros, vamos ver como entre todos podemos ir para diante. Ademais é necesario, non? Sabendo cal é a situación hoxe da lingua e sabendo as dificultades que tiveches, simplemente por falar en galego, é obrigado. Sí, non sei se... Bueno, pois eu, por exemplo, podo comentar a miña tesina, que a fixen no ano 72, fixena en galego, fixena na misión biolóxica. Eu traballei na misión biolóxica e tamén traballei en Lourizán e iso. E na misión biolóxica, bueno, pois o director era don Xusto Domínguez, el non lle gustaba moito, pero eu presenteilla en galego e dixo, bueno, pois a ver que pasa. Naquel momento dirixía Emilio Valadé, porque era unha cousa de xenética, mas, según me contaron, o Toxo, que me parece que era o secretario da facultade, estaba no equipo, digamos, directivo da Facultade de Ciencias. Cando mirou aquelo, empezou a gritar, fadado, tirounos polo oco da escalera, os 7 exemplares. Entón,
Por exemplo, o sea, como en galego, como se lle ocurre falar de ciencias en galego? Iso unha cousa, porque claro, pues, hai la lelo e hai la lalo, e dai non saíses, non sabes, non te vai a ser que saques os pés do texto. Non, nós escribimos en galego ciencia, escribimos literatura, escribimos de todo. Hai agora hai rapazas estupendas, esa Sonia Villapol, que escribe eses artigos tan maravillosos, non? Entón, pois, sí que tiven inconvenientes. O que pasa que sempre busquei que non fose un camiño pechado, porque se non te estancas aí, o único que faz é amargarte. E entón, pois, dixen, pois eu vou ter unha filla, é tan importante ter unha filla como facer unha tesina. Ou máis, non? Ou máis. Entón, dixen, pois xa, deixo pousar, vámonos dedicar agora a isto, as clases e a miña filla, non? Que me parecía bastante importante. Entón, pois, despois, aos 6 anos, Ernesto Vieitez, díxome, Adela, usted ten por aí unha, era profesor meu, usted ten por aí unha tesina en galego, verdad? Dixen, pois teño, pero como non me deixaron presentar, vou facer o examen de reválida. Dixen, non, trai a tesina, que a presentamos, porque el quería él ter orgullo de ser a primeira persona que se presentaba unha tesina en galego na Facultade de Bioloxía. E presentámola, ben, bueno, pois pasou, a tesina pasou. E despois xa, para non ter que discutir, eu a tese fixen en Portugal. Bueno, ofreceume un catedrático dali, dixo que si quería facer a tese con el. Entón, pois eso, en Orixen da Vida. Non a lín, non a defendín, está aprobada polos directores da tese, mas, bueno, porque eran cousas particulares así da miña vida que me colleu nun momento moi malo. Mas está feita. Sin embargo, hoxendía, a pesar de todo o que nos estás contando, a pesar de toda a cultura que envolve Galicia, non? E como estamos falando de educación, no sentido máis amplo da palabra, como se entende que hoxendía, por parte do profesorado, haxa unha deixadez, en algúns casos tremenda, de ataque directo, que é a inhibición de traballar o tema da lingua, non? Como pode ser? Eu non o entendo, non o entendo, porque tantas dificultades que tivemos nós na nosa época, que elas maioritariamente son maestras, non? Porque hai moitos maestros, mas maioritariamente, que elas que non se den conta da importancia que ten para uns rapaces, por exemplo, xa, se pensamos no material, na cuestión material, sair do instituto con bueno, acabar o ensino con 2 linguas, dominando 2 linguas, xuntas as que máis persoas falanas no mundo. Se as xuntamos, o portugués son 260 millóns, o español me parece que anda polos 500 millóns. Xuntas superan o inglés. Entón, que de gratis unha persoa saia do sistema educativo dominando 2 linguas, pois eu non entendo esa... A min pareceme, e vou dicir unha cousa moi dura, pareceme unhas traidores. Bueno, porque non vou dicir só tamén hai homes. Persoas. Sí, persoas, traidoras persoas. Por qué? Porque tendo todas as facilidades, porque sabéndoa, porque elas para ser profesoras, elas e eles para ser profesores teñen que terse examinado diso. Entón, saben falar. E, sin embargo, diante dos pequenos, fan alarde dunha cousa estúpida, como decía o padre Sarmiento, como gallos e papagallos imitando a lingua que non é nosa, porque esa é a frase que ten o padre Sarmiento, que decía, como ensinar o latín en castellano e non ensinalo en galego, que eso é ignoto per ignoto. O sea, é a cousa, e temos o padre Feixóo tamén, que dice o galego é unha lingua histórica que ten moitos anos, e temos a Rosalía, e temos tanta cousa, como esas persoas que están cobrando de todos nós, como non falan en galego nas aulas. Pois é unha irresponsabilidade. E eu, se algunha me escoita, e algunha persoa destas, profesores que están dando clases e me escoita, pois diríalles que son irresponsables e que están defraudando.
Porque o galego non é só as palabras, decir as palabras en galego, é xogos en galego, panxoliñas en galego, poesías en galego, divertimentos, a natureza, todo iso, eses nenos que elas están educando, pois seguramente lles cantan unha canción castellana. Bueno, sí, pero hainas en galego, moléstate en buscalas. Non é fácil, iso tamén é certo. É máis fácil coller para unha canción da Roda, decir, a levantar unha barca, unha jardinera villo, que sei deso, que coller unha canción de Roda que está en galego, cantando en galego, non? Ou onde estás en Tabolete, eu que queres Manzaneque, dar a salvo, si darei, baixe a ti que eu subirei. Por exemplo, non saber xogos galegos. Eso é importante. Non é só o idioma, é que o idioma se sustenta nunha cultura. Curre, escoitándote, dame a sensación de que todo canto viviches e todo canto seguís a vivir e o que vas vivir aínda resúmese en amor, non? Ai, sí. E sobre todo ahora que estás namorada, novamente, pois ese amor que eu noto, que aflora, non só ti particularmente, senón coas persoas que te rodean, as persoas que te educaron e as que ti educaches, como nos estás educando agora, non? A min, desde logo, resultame moi gratificante. Igual que ti valoras o que che deron, o que che comunicaron e o que che ensinaron a ti, eu tamén te agradezo moi profundamente como amigo e como coñecido teu esta vida que levas, esta vida que continúas e desde logo eu aprendi moito preparando esta entrevista, este diálogo, como agardo tamén que te estea escoitando a ti que poida facelo o mesmo. Moitas gracias. Bueno, hai unha cousa que non falamos, foi a música. A música é importantísima, aunque non cantes ben, ensinar a cantar, porque aí é onde vai o idioma, onde vai e a música te alegra. Entón, pues, bueno, era simplemente decirvos, temos a música. Pois logo haberá que tocar unha canción. Hai que tocar unha canción. Cual é a ausencia onde a saudade la trascendencia da señerdade. Cual é a ausencia onde a saudade por non estar a tua beira. Paixón e entrega anular a miña estrela que antes solitaria me guiara. Paixón e entrega por camiños azuis dai auga que molla floresta. Erva queimada fui, ronsel de rastrollos que ficaran sen ceifar pola gadaña apurada nas canas e nas sementes que alimenten pasariños surdos, cegos e silentes. Amor, eu te procuro o amparo daquele muro en que tú encostabas tua alma en cuanto a miña ascendía gabeando imparável polo ar e a gatuñei pola tua entraña e ascendí até o teu ramo
topera, fantasía, ponte terra, emoción, entrega verso, serea, moura canción, vento, segue eclosión, serea, sonata senga, muller, neolítica esencia, compromiso, sorriso, beleza, conclusión, entrega, calma, trebón, alma, tormenta, mai eterna, amante perfeita, ainda sen ser molar. Laído na noite, luminosa e pona egua, lume que esvara por o luar, cantiga de amor, serenata de estrella, ambrosía do mecer, compañeira, compañeira, pulsión íntima dunha pinga, onda que me arroja, estrela longicua que me chama, sempre os teus cabelos que navegan, ai muller, de mi útero, meu lamento, muller. Potente bucaneira, filibusteira guerreira, arrogante, loitadora, gozosa, vitalista, sutil humor, nena, certeza que me minte, indulgencia plena, ancho, meiga, sensual, aventura que me arrastra, conxunción que nunca chega, oh muller,